Para gustos cores e para cores coleccións, e aquí na Hora Galega temos unha colección ben curiosa. Apostamos polo elefante, un animal forte, un animal intelixente. Aquí eu teño unha man, non quero tocar todos eses porque estades vendo a nosa colección de elefantes aquí na Hora Galega. Estades vendo aquí case medio cento de elefantes, animal de espiritualidade que trae boa fortuna e a nós gustanos moito telo ben pretiño. É verdade que nós temos os nosos elefantes, pero se falamos de coleccións, hainas bastante máis curiosas. E Rocío, creo que ti, aí, ademais dos elefantes da Hora Galega, traesnos algún que outro exemplo, non? Home, claro, Espiño, é que anda que non vimos coleccións curiosas aquí na Hora Galega, seguro que todos lembrades, mirade pa aquí, esta casiña chea de Papá Noéis, falamos de 400 Papá Noéis que ten Fátima en Oleiros, na súa casa, chea de Papá Noéis, ela que lle encantan. Pero ollo, porque tamén vimos outras coleccións, como a de Juan Pablo. Ollo, Juan Pablo de Mondoñedo, encántalle Dragon Ball. Creo que queda claro, porque de verdade que non lle falta un perexil, E moito ollo Manuel de Maceda, porque Manuel de Maceda, mirade que fantasía, que maravilla, el colecciona máquinas de coser. E xa vedes que hai máquinas de coser de todas as épocas e de todos os tipos. Pero hoxe, para coleccións curiosas, queremos ver outra, porque hoxe entramos na casa de María Belén en Cabana de Bergantiños. Moito ollo, porque María Belén que colecciona bonecas. Ten 200, igual ten algunha máis, pero era 200, contou. E ollo, porque ten bonecas de todos os tipos, mirade para aí. Hai bonecas a repartir, todos os modelos, todas as cores, todos os tamaños, todos os tipos de bonecas. Que pasa? Que Belén ten aí tres que son as súas favoritas, que ellas trouxeron de Suiza. E gustanlle tanto esas bonecas que dixo que o día que ela faleza, llas teñen que meter xunto a ela dentro do cadaleito. Bonecas por todas partes. Isto é a casa das bonecas. Sí, é a casa das muñecas de Belén. Eres coleccionista? Sí. Dende cando? No, xa fai moitos anos de que tiña 5 aniños, teño 66. As tuas favoritas cales son? Hai as miñas favoritas, é esta, a miña bailarina. Quen che regalou? Esta regaloume a miña filla. Esta veu de Suiza. A maioría viñeron de Suiza, Sí. Esta é a miña favorita. De Suiza tamén. Tamén. Esa regalou a miña filla máis bella. Esta foi a que me regalou o meu marido cando estaba na Mili. Ten 47 anos. Que a fixo en Ceuta, polo que vexo. Sí. E a máis cara que podes ter aquí, cal pode ser? Esta, que esa é auténtica. Mira, xa o pon aquí na etiqueta e todo. É que aínda conservan a etiqueta moitas das que tes aquí. Sí, porque dixo, bueno, así tamén pon os aniños e todo. Que a maioría poden ter 40, 50, incluso máis. Sí. Esta foi moi cara, que tamén me regalou a miña filla máis bella, que ten agora 45 anos, e non me acordo, pero eu que sei, daquela xa lle valería 400 ou 500 francos suizos, Hai en euros, que queres que che diga, serán 600 a pico. Xa ten hasta os pendientes que valen pa poñer tinto. Sí, porque cando a miña neta vai bailar o baile regional, quitollos a muñeca, poñollos a ela. E ti se che deran cartos por elas, vendería? Non! Ai, non me digas eso. No, isto voulle deixar de herencia a algunha miña neta que me ha de querer. Pardon me if I'm sentimental when we say goodbye. Esta darlle cuerda baila e regaloume a señora pastora. Damoslle cuerda aquí. E xa sabía daquela. Que graciosa, non? Un recuerdo precioso de señora pastora. Mira a miña velliña maior, que bonita, Esta trouxe a tua filla? A miña filla, cando fui a Portugal, viu e dixo, esta velliña para mamá. A min tamén me gusta esta, parece moi original a Nancy Monxa. Sí, a Nancy Monxa, que está bonita. Me dixeronme que ti tiñas tres favoritas que non lle deixabas a ninguén xogar con elas. Sí, vouche dicir cales son. A bailarina, esta de aquí, e máis esta que está sentadiña aquí na silla. A que está sentadiña, que é linda. E ti con todas elas que faz? Miras pa elas, xogas... Ahora non teño moito tempo de xogar, porque claro, teño que andar coas netas dun lado para outro para as actividades, pero xoguei moitas veces con elas, cando as limpaba, xogaba con elas. Como xogabas? Que facías? Pois mira, quitaba yo traxe, volvía a poñer, falaba con elas, e jolleu, que preciosas sodes. You became a legend of the silver screen.
Chega o outono e con el a paixón por coleccionar. Bueno, eu coleccionaba cromos, canicas, muñecas, bueno, coleccións que igual nunca terminaba, pero a ilusión que nos fai. Bueno, cando era mozo si coleccionaba eu sellos, coleccionaba monedas. Pois sí, dende pequeno gustábame coleccionar moedas. Chaveiros, calendarios, os clasificaba por anos, bueno, por latas. Coleccionaba tamén, sí, claro, e tamén follas de libreta. E nestas que tiñan olor? Claro, esas eran as máis guais. Era xa a obsesión, no recreo, todos cos cromos, cos sobres, que comprabas xa varios e que de cada vez que vas ao quiosco e intercambiar e así. De cantas aproximadamente? Igual 1000. Ahora xa o teño algo abandonada, pero teño que retomalo. Tanto que quero comprar unha vitrina. Pagábanse. Sí, pero eu nunca vendí nada, non. Teño comprado máis ben. E nos temos todos os nenos que veñen polos cromos, sobre todo de fútbol, pero bueno, hai de moitísimas cousas e vamos, paixonísima. Viernes ou sábados, co que lle deron os avós e tal, e gastan todo. Eu non, pero meus primos encantalle Harry Potter e sigue teñen a saga inteira de Harry Potter. E do que máis vemos que son os pequeniños, enganchanse a un personaxe, ese personaxe ten un transcurso no tempo, ao final van salindo máis libros e eles acaban tendo unha colección. Teo va á escuela, Teo va por aí. Teo, exacto. Teo todo todos os días. Ese sí, ese teño completo, Que eu creo que a xente que colecciona cousas nótaselle na cara. Javi, ti coleccionabas cousas, Eu fotocopias Son Goku. Me digas, é que má, e ahora? Ahora vasos de festivais. Claro, cada un colecciona o que pode. Moito adulto que quere esa morriña ou revivir esos recordos, e de adulto que sí que se dá ese pequeno capricho ou ese luxo de decir non, agora quero a colección completa, quero tela na casa. Pero que depende do momento vital que te colla, non? É algo que se fai moito de neno e coido que coa idade pode que tamén se faga de novo.